Señor, axúdeme, señor. Señor, axúdeme, señor. Señor, axúdeme, señor. Así que chamou por ti o neno da posa. Eu sentín a voz dun rapaciño que chamaba por min e falaba de dentro da posa, non falaba de ali. O neno da posa era Pedriño do Fanfán. Afogou na posa do Roncudo hai moitos anos. O día da confirmación, eu era aínda un cativo. Fora día de festa, tocar a banda de música. Aquel día afogou Pedriño na posa do Roncudo. Pero, como? Que lle pasou? Nunca se soubo. O seu irmán, Casiano, nunca quixo falar do que pasara ali. Tío Casiano, sabemos que lle custa moito falar do sucedido. Debeu ser moi duro para vostede. Ás veces falar axuda moito. As desgracias hai nas que saber esquecer. Vostede ten a chave do misterio. Agora vas por aí, Casiano! Non sei nadar! Vais a prensa agora! Cobarde! Pedriño, agárrate! Agárrate a mí! Pedriño! Pedriño, Pedriño! Dixo que cando chegue a súa hora que vaya tranquilo de todo, que vaya sin medo ningún, que ten moita gana de verlo. E que no outro mundo tampouco se está tan mal. Gracias, rapaces. De agora en diante poderei pasar en paz o tempo que me queda. Déixame, mamá, déixame, que non todo día se ve un anel como este, Ningún marido tan flamante como Viriato. Mira, non é flamante nin é marido, Este anel, mírase, pero non se toca. É que non te vexo nada ilusionada. A ver, eu estou ilusionada, pero neste punto da miña vida terei que tomar as cousas con calma. Como Liz Taylor, tens que tomar as cousas como a Liz Taylor no seu terceiro matrimonio. Ela vai casar con flamante, Liz Taylor, flamante. A ver, ven esa botella, que estamos con Liz Taylor, Laura. Mira, verás que mercar algo para a boda. Mira, o que che digo é que non compres nada ata que eu vos avise. Despois compres todas as campaduras que queiras, vale? Moi ben, moi ben. Mira, a que está moi enamorada esta muller, Sí. Pois sí, por fin chega Fito, estou desexando velo. Que ben, nos gusta a tarde? Dixo que viña mañá pola mañá, que tiña que recoller uns libros. Eu sei de unha que vai librar todo o día, non? Eso nin se pregunta, nin se pregunta. Pois veña un brinde por Laura, e máis por Fito, por Liz Taylor, e máis flamante, pola nosa Carmiña e polos anéis de petróleo. Tamén, por todo eso, menos por Liz Taylor e máis flamante, que aínda non se sabe se vai adiante. Non. Arriba! Brindamos agora mellor, porque non sei se dentro de nada non vai haber nin vasos en Portosás. Papi, non te poñas tan negro agora. Estou negro, co aquel da lonxa estou negro, que queres que lle faja? Mira, pois escúitame. Como faja eu convite de boda, Sí. na miña boda vai haber peixe de Portosás. Oh, A rodar. Pois veña, brindemos por eso, lo... Polo peixe. Saúde. Fito!
creo que estamos facendo panoco, Rosa. Aquí por vir, non veñen nin as moscas. Calarás, Usiño. Xa irán chegando. Mira, aí veñen o Couto e máis o Aurelio. Que hai? Hola, Rosa e compañía. Xa pensábamos que non viría ninguén. Pois, como aínda falta xente por chegar, ide collendo os mandos de compra, que veñen cos nomes postos e ides mirando a cousa, porque falta moita xente. Entón, imos esperar e despois xa explicamos de que vai toda a historia, Non te fagas ilusións que non vai vir ninguén máis, Aos outros compradores non lles gustan estas lileladas da nova lonxa. Xa che dixen eu que marchaban vender pa Cormella. Se non os coñecera... Que carallo, Suso. Ben, pois daquela empezamos. Ben, o primeiro é a forma de poxa. A forma de poxa vai depender do ordenador central. E despois, no panel vaise indicar o prezo de entrada, non? O prezo de entrada que vai ser en euros e máis en pesetas, porque como hai xente que aínda non ten collido a historia, ben, ese prezo de entrada vai ir baixando automáticamente. Baixa, e diredes, e logo como paramos, co botón de mando. É que máis terá con conto este va para arriba ou para baixo, se non hai nada que mercar ni que vender. Esta criatura nasceu morta, Rosa. Isto vas a acabar ti, Non, o que pasa é que hai que darlle tempo a xente que se vaya facendo as novas tecnoloxías, non? Isto vai ser o mellor. Nin mellor nin peor, isto é como sempre. Como sempre para ti, Couto. Que podes mercar o peixe ao precio que queiras. E agora sin competencia... Ai, deso nada, que agora como estamos conectados a internet, pois, poden comprar de Tokio. Sí. Ri, ata de Tokio. Sí, Rosa, sí, de Tokio. Contanos outra. Hola, Melgacho, calarás. Veño de estar con Pepe. E díxome que hoxe casi todos os barcos van vender o peixe a Cormelle. Pois, canto antes saian, antes voltarán. Nós ainda non falamos nada de ir vender fora. Pero vendo percal, non creo que tardemos moito se non queremos morrer de fame este inverno. Pero, Susiño... Home, Suso, un peixe é un peixe, e un porto é un porto. Canto máis a lo meu faro, mellor. Ai... A ver, nena, como traballa iso? Pois está todo informatizado e ven o produto, ven todo embalado e trae un código de barras, non? Que pon, pois a especie de peixe que é, a calidade que tema. A isto non ves que lle falta falar, nada máis. Entón, que faz, aparte de estudiar? Home, a verdade é que... Agarda, dame un bico. Que dicías? Nada, que... A universidade non é o mesmo que o instituto. Lauriña, ti non sabes, non? Este fin de semana puiden escapar, pero pro próximo vou ter que quedar chapando. Vaya. É que teño 2 exames e máis un traballo. Pobriño. Pero aínda non saes con ninguén? Home, sair... Coñecín a unha profesora que, vaya, non é que sexamos íntimos amigos, pero falo bastante con ela. Ou máis ben fala ela. Sabes que me di, Que estudies? Que estudie. Di que teño moi boa cabexiña para os estudios. É a primeira persoa que mo di. Diso nada, eso é outra maneira de dicilo que sempre che dixen eu, que estudies. Como se chama a profesora esa? Isabel. Non é da Coruña, pero leva traballando ali desde que acabou a carreira. E di que me parece moito a ela cando era rapaz. E nada, dame recursos mariños e dis que é das mellores profesoras que hai ali. Tesme impresionada, vaya. Por lo menos unha asignatura xa está aprobada, non? Por que dis eso? Porque me leve ben con ela non quere dicir que teña aprobada, non? Que non. Digo, porque ter vos profesores sempre é un estímulo para estudiar. Sí. Eu que pensaba que ia ser o rei do tute na cafetería da facultade, mira, que responsable se me volveu. Lauriña, non me trates así como un niño, non? Como un neniño. E como queres que te trate? Dame un bico, anda. Isto non vai avante, che, isto non... Eu non o collo, Marilín, non o collo, isto. A ver, ti no presuposto deste ano non podes incluir unha obra que quedou por facer o ano pasado, entendes? Porque saía na partida do ano pasado. Pero, Marilín, non está feita, pero está presupostada. É que... A ver, ti fálame a min, fálalle a Celso, fálalle a Petróleo, non a un licenciado, che, a ver, como é? A ver, ti non podes dicir que pescache o peixe 2 veces, o mesmo. Moi ben, daquela, que fago? Daquela, o que tens que facer
é facer coincidir os gastos. E de volta, o sea, facer coincidir os gastos como aos trapicheiros, que quede todo limpo. Aquí toda a delincuencia facendo coincidir os gastos. Pero como fa? Ti tes unha facturación, que é que a goberna. E ti de aí tes que descontar ou restar seguros, materiais, Mira que non ia ir de viaxe de noivos, Caribe, primavera-verán. Eso estaba hoxe no meu buzón. No teu buzón e no teu buzo pola mañán cedo, alá. Hola, Loli. Deus quería levo, xa estaba farto de estar aí nese cuartel metido, eh? Que haya, linda. Hola, Manolo, que tal? Moi ben. Por eso decidí virche a facer unha visita. Para que me alegraras a vista. Uns pequeños para mí, eh? Ai, quita de aí, home. Non me ves que estou moi apurada, estou traballando. Pero, muller... Que queres? Que quero? Quero saber se pensas algo en min, ainda que sexa un pouquiño. Pero como queres que pense en ti, se cada vez que vou facer vas ti e apareces? Guapa, toma para ti. Belinda, xa chegou o perexil. É unha rosa, Loli. Porque teño boa vista, que senón... E isto por qué? Por qué? Porque hoxe é o día 11, non lembras? Pois non. Sí, muller, o primeiro día que te invitei a sair tamén era día 11. Ah, se ti o dis... E tiño outra sorpresa ainda para ti, moi grande. Hoxe quería te invitar a sair a sear a Carballo, que? Ai, eso sí que non vai poder ser, non. Non porque xa quedei. E con quen? Pois hoxe podo dicir que é un compromiso moi importante e que non o podo anular. E non me poderías levar contigo? Inviteiche eu? Non. Pois logo. Pero xa quedaremos outro día. E non me poñas esa cara de leituja, que non me das pena ningunha. Oh, e veña, pasa ao cuartel, que aínda che van a abrir un expediente por desertor. Manolo, agarda. Xa que ti non tes nada proxectado, poderías gravarme un película da tele. É que levo toda a semana esperando para velo. Gracias. Que riquiño, Sí, que riquiño. Mira, entón, por que o tratas así? Así como? Peor con cal, Loli. Viche a cara que levaba? Belinda, si Manolo non sae hoxe con esa cara, mañán pola mañán nin se lembra de min. Os homes hailles que dar unha a tortas e outra a dereitas para que estean pendentes de unha. Mira, non todos os homes son iguais, ok? E Manolo non é dese tipo. Que non? O mesmo pensaba de Roque. Mira todo a mal que me fixo ata que me deixou por a lurpia esa que o trataba a patadas. Esta é guerra, Belinda. Ou matas ou te deixas matar. Manolo, ti non ia cear hoxe a Carballo? Sí, pero ao final vou non deixar para outro día. Hoxe case prefiro quedar na casa vendo un peliculón deses. É o mellor que se pode facer, Manolo, estar na casa, vendo un pelinculón, ca muller que na teña, claro, e... A ver, vamos ou que? Xa noite. Ui, ataca! E lo manjo, como non viñeches pola lonxa? Ai que pinta no lanxa, está en Couto máis Aurelio. Se antes tiñámoslo preso polo chan, agora témolo baixo terra. Eu teño confianza en que os compradores de antes volvan a mercar aquí. Isto é unha mellora para todo o mundo, eh? Ai, como non veña Macoque a descarga, aquí os barcos todos van descargar a Cormella, Que carai van vir aquí os mercadores? É que o comezo sempre é difícil, pero ti en vez de poñer esa cara de percebe, podías apoiar un poquinho máis a historia tamén. É que xantamos hoxe, Ros. Que xantamos hoxe? Cando vayámoslo pan, non. De momento temos dos compradores coñecidos e como estamos conectados á historia esa, pois se cadra aparecen moitísimos máis que... Unha chea. Non se sabe. Unha chea. E íamos xantalos aos compradores. Mira, Rosiña. Abur. Chao. Vémonos. Boa, a entrada na clase foi gloriosa, meu. Mira, cando cheguei, xa había media hora que empezara a clase. E todos empezaron a fartarse de rir de min. E claro, eu sentei-me ali todo cortadiño e de repente dime de conta que tiña a brajeta media aberta. Este é o meu fito, non lle hai que facer. Si, home, si, é que entre os nervios do primeiro día e despois non me soara o despertador, que queres? Pero mellor así que pasar desapercibido. Sí, home, sí, pero a mí gustaríame darme a coñecer, eu que sei, dunha maneira máis fina, home. Pero agarda, Despois, para rematar, di a profesora. Este é un claro exemplo
de como un técnico de recursos mariños non ten que facer a hora de ir a unha entrevista de traballo. Saiu graciosa, profesora, sí, señor. Ten gracia, muller esa. Sí, home, sí, esa é genial, Ademais, fai unhas clases de debate que ben o pasamos, Ben, xa me contarás logo. Mi má, que ben o paso con Fito, xa me contarás logo. Agora hai alguén que está agardando por ti. Por min? Sí, por ti. E quen? A cámara. Non pensarías que ia deixar que te esqueseses dela agora que és un señor universitario? Que queres, que colla a cámara? Quero. Teño que facer unha grabación para o informativo desta noite. A verdade é que xa a botaba de menos, Brais? Pois veña, eu xa estou preparado. Veña. Ola, boas noites. Hoxe me falar do avance tecnolóxico que está revolucionando o mundo da lonxa e no que Porto Sás é pioneiro. Referímonos á venda informatizada do peixe na lonxa. Brais, sabes que ese foi o primeiro tema que dimos aí na clase de debate? Mi má, que ben o pasamos, nesa Xa mo contarás despois, segue grabando. Que ben o pasei, pero... Pero, Fito, sigue grabando. Sí. A pesar da desconfianza e dos intensos debates que está xerando, a chamada lonxa virtual presenta claros beneficios para os mariñeiros ao regular o produto e ampliar o mercado. Hoxe contamos cun experto que nos vai falar das súas vantaxes e inconvenientes. Fito, toca a ti. Pero, Brais, eu non teño experiencia neso, entendes? Eu estou falando moi en serio. Quero saber o que aprendiu Fito, o noso Fito na Coruña. Dalle. Está ben, home. Vaya, como dixía Brais, este asunto está sendo moi debatido. Hai algúns que están a favor e outros en contra, pero ninguén se pon de acordo. Hola, Belinda. Hola. Posme unha hoja. Que hai, Manol? Belinda, veñoche facer unha proposición indecente. Queres vir pola noite á miña casa a xogar ao parchís? Esta noite? Ai, non podo, porque Petróleo ten que sair e quedo ca nena. Mira que lástima. Pero lévala. Podedes quedar a dormir, non hai problema. Mira, é que Carmiña quedou traumada durante días, polo berros que deu Sabela a última vez. Así que... Por que non lle dis a Manolo, Que parece moi aburrido. Xa vexo, xa. Que, Manolo, que dis? Apetéceche? Fainos falta un cuarto xogador. O parchís. Sí, pero non poñas esa cara de noxo que non sablo ben que o pasamos. Imos estar Sabela, eu e Loli. Que che parece? Loli? Pois pola noite. Sí, xa me parecía a min que te ias animar. Así a fajo a eu, non tens que levar nada. E logo, esas partidas que xogades son moi importantes. Como importantes? Sí, se xogades con moitos cartos. Non xogamos con cartos. O parchís é emocionante, abondo. E logo, desde cando vos fai falta alguén máis? Hai 3 días, porque Marita escordou un pé. A súa casa non imos porque con 5 fillos o home é imposible. Xa. Daquela que? Ves ou non ves? Xa veremos. A Loli vai encantar que vayas, Pero dixo Chuela. Non. Sei eu que se vai alegrar, home. Pensa-o. Se te apetece, ás 9 ali. Este que lle pasa? Este é unha provesa. En cando fui de Hortensia vi tampouco peixe. Xa, pero ti viche las etiquetas. Eso sí que son etiquetas. Agora sabemos o que vendemos. Ai, logo, antes non sabíamos lá. Ahora fai nos falta ter unha etiquetiña para saber o peixe que temos. Ni que for no supermercado. Mas claro, o supermercado é máis peixe que aquí, ó. Empezamos la poxa, Vos xa sabedes como vai a historia do mando, non? Sí, son como os da tele, pero no canto de ter 6 canles, só ten 2. Eso. Claro, xa sabemos que para ti isto é como un xogo, Ramón. Non fai falta que... Sí, home, sí, que xogando cheguei onde cheguei, Ben, pois empezamos, Vai sair aí unha cifra, E vai baixando automáticamente. Cando apareza o prezo que vos interesa, dadeslle o botón, Daquela empezamos, xa. Dadeslle o botón.
Vos entendestes o... Sí, xa non lo explicaches antes, pero deixa que baixe un pouco máis, muller, que pros que estamos aquí ainda está moi alto. Home, claro, coño. A carnada págala ti, non? Meña, nai, 13 patacóns. Antes me dineron Cormella 38. Pois sabes o que che dixo, vai non vender a Cormello. Este é un negocio. Hoxe gañas, maña perdes. Así che é a vida. Claro, xa dixé meu pai que os regateros levan a ganarse no bolígrafo. Ois, deixate de dicir eso. Xa está ben os dous, eh? Tiene 12 años. Xa está ben. E ti, se non queres estar aquí... Non tiño por que contar isto, eh? Eu marcho para a miña casa que teño o café ali. A rascar a parrada. Sabes que este é bo invento. Por fin fixaches unha cousa boa. Tes que facer un justificante cos gastos das obras da praza. Especificar que empresas foron contratadas. Ti queresme meter a bordo a min, pero como vou especificar eu as empresas contratadas na praza? Empezou na Franco, che... Franco non a empezou. En todo caso, mandaría facer. E ti, responsabilidade como alcalde é ter os papéis onde rece todo eso. Boas. Que hai? Ti que faz aquí non estando na lonxe, meu home? E ti que te importa? Tive que marchar, que? Fala. Falei con Bernardo da Roda e vai a metade da flota de Portosal vai vender a Cormella. Miño! Claro. Da costa de Palmeiras vai vender a Juana de Barxe. É malo Felipe do de Brecha, non é? Se que ten o Sidre. Igual, a quen vende aquí? Nós. Os únicos que vendemos aquí somos nós. É o único que marca é Couto. E non haberá que esperar a ver como vai a posa en internet, que é unha esperanza. É unha esperanza. Esperanza é o último que se perde cando vai a barco a pique. Esperar non vale de nada. Cando che vai o barco a fondo non vale de nada tampouco. Que facemos? Pois haberá que esperar. Xa non paga a pena nin ir a rula, home, María, por favor. Mira, se non confías en min, confía aquí no teu amigo. Eu guíome por Curriolo, Marilín. Ti fiaste por Curriolo? Pois sabes que? Ti agora és o alcalde. Acórdate. E tes unha responsabilidade. Que carallo facemos nós, Curriolo? Que, Brais, celebramos un guateque en honor a Fito? Para un guateque non saco eu estes vinilos, Laura. De que son? Son de jazz. Estaba falando aquí con Brais que hai tempo escoitei un batería como era, Suti Singleton. Ti coñáselo, non? Pois non. Si, home, si, Vai, morriu hai anos, non? Pero o que non sabía que me dixo Brais era que tocase cos mellores, con Charlie Parker e máis con... Parker. Charlie Parker. Bueno, pois Parker. Ese sí que o coñezo, e seguro que é maior que a ti. Para min é o mellor. O mellor? Charlie é Deus, home. Pois sí que che senta ben a Coruña, porque antes os teus ídolos eran Rosendo e a Bomba. E agora o jazz? Si, é por culpa... Vai, é gracias a miña profesora Isabel que me está metendo justo no corpo. Vai, tamén me deixa 1 ou 2 discos por semana. A profesora esa ten que ser unha santa, porque para civilizarte a ti hai que ter moita paciencia e enerxía. Tampouco te pases, Laura, que eu algo bruto sí que son, pero tamén teño sensibilidade. Sei no parvo, e por iso me gustas. Brais, boteslle 4 cousas sobre jazz e xa estás no papo. Ai, que facemos con el, Lauriña? Que Unha facemos con el? lobotomía, polo menos. Ei, Brais, este non é de jazz, non? Ei, 5. 1, 2, 3, 4, 5. A la pitusa, para casa. Mira, Isabela, falando de comer. É a última vez que che dixo das patacas no tabuleiro, Que terán que ver as patacas con que non teas saído da casa. E ti, vai abrindo a barreira, que non pasa nin o aire, non puiden contar. Sinto, cho, pero xe con Marita na casa non teño rival. Veremos a ver o que faz cando veña Manolo. 4, nada. Manolo? 1, 2. Sí, inviteino eu, porque imaginei que che agradaría velo. Tócache a ti. Pero que pasa? Que porque sexamos amigos con dereito a roce xa temos que estar todo o día pegados ou que? Muller, cando dous se gustan o normal é que queiran estar xuntos. Abre a barreira, que Eso. chutamos 6. Xa, pero é que o noso non é normal, nin quero que sexa, E ademais, fixestes moi mal en invitalo porque xoja que dá pena.
Espero que non veña, oh. Ai, pobre Manolo. Así é todo, non creo que mereza que o trates así. Non, ó. Pero se el gustalle. No fondo, aos homes encantalle ser como a cordeiriños. E como por eles mesmos non o conseguen, pois eu faxes ese favor. Pois ten cuidado. Non vai a ser que Manolo se canse dos teus favores e che mande muxir jaliñas. E tócache a ti. Manolo. Pero se Manolo come da miña man. Díjolle que se tire a un pozo e a la vez de cabeza. Tira. 6. Abre este pitusa. Vuelvo a tirar. Sí. 3. Hola, Manolo. Precisamente estábamos falando de ti. Hola, Manolo. Hola. Estábamos xogando, pero por quentar. Senta. Sí. Deixaches posto o vídeo. Es que sinme. Xa. É que saín da película antes de que empezase a casa. Saín da casa antes de que empezase a película. Ai, non lle fajas caso, burriño. Empezamos unha partida nova, Sí, sí, veña, veña. Desde arriba. Ti xogas cas azuis, Manolo. Aí vou. Ala, uns dados, veña. Ai. A ver se isto vai. Sí. Arrastro. Isto que é? Ai, non abras. Que é unha sorpresa para ti. Quero che dar despois as hogas, se non vos importa. Non, home, non. É porque non o vou poder abrir agora. Tamén é ben raro, non? É unha caixinha de música. Xa o vexo. E para que serve isto? Ai, pero si é preciosa. Non che gusta? Home, un pouco ridículo, non? Ti tamén puidéchesme comprar, non sei, unhas lentes de sol ou algo así, pero isto... Se queres cambio. Pois vale, cambio. Pero agora non, home. Ala, imos xogar. 5. Tócame sair. Toma o dado, Manolo, que che toca. Que me toca? Tirar. Así están as cousas. Eu co resto pois trato de disimular, que non se me vexa mal, pero... É que isto é un desastre, un desastre. Eu non sei que che dicir, entendes aquí? Non sei, sabíamos que viña temporal. Vaya, non nos sabíamos, pero eu que sei, che, se ti dis que antes ou despois, pois o aquela merda esta de internet, pois ten que entrar en todas as lonxas. Xa, eso sí, pero moitas lonxas quedan sen actividade e despois non se recuperan petróleo. O amigo que me preocupa son os barcos, entendes? Porque os barcos empezan a estar fartos, porque, vaya, onte non asinaron un rabo de peixe, pero o día de mañán que collen unhas medidas de xeito e que teñen que vender por 4 patacóns... Iso tamén o sei, iso tamén o sei, así que... Ti e máis eu estamos sapos, porque ti, eu que sei, tes a confraría, tes a Carlos, eu teño o bar, teño o consello, pero despois, eu que sei, Curriolo, embarjáronlle o aquero, despois Áurea, ese rapaz non ve a luz do sol. Sí. Vou parar. Chamaron da lonxa, escarallouse o sistema informático. Hola, Iria. Fito tivo que ir fichar a casa. Queres tomar algo? Deixa, Laura, xa o poño eu. Que queres? Como unha Fanta. Ok. E que? Que che contou Fito? Pois é basicamente que está cheo de traballo e moi contento. Contento e traballo. E onde está o truco? O truco chamase Isabel, unha profesora súa que lle está descubrindo o mundo pouco menos. Ah, é porque dis con ese rintintín. Molesta, che, non? Unha muller é un pouco así de broma. Ti xa sabes como é Fito, que se emociona con calquera cousa. E a profesora esta deixalle libros e discos. Home, faille ben. A verdade é que está cambiado, sí. Ah, está celosa, non? Ti xa sabes que eu sempre quixen ser a única muller que influís en Fito. E moldear o meu antollo. E mira... Laura, ti tamén estás cambiando moito, Mira que ter celos por unha vella
E ti que sabes ser unha bella? Aurea era unha bella, a que non? Bo, as profesoras de universidade para conseguir entrar ali teñen que estar unha pila de anos. E cando chegan xa están cascadas. Sí, iría así, nos tempos de Madame Curie. Agora, as profesoras de universidade son mulleres normais, maiores pero atractivas. Si, e fíxense nun tipo como a Fito. É que é o soño de calquera profesora de universidade. Guapo, culto e con fortuna. Ti viches a película O Graduado? Esta na que Dustin Hoffman... Non a vin. Pero xa me chegan coas películas que te montas ti soiña. É que vais hecho sentidiño, Sí, a verdade é que tes razón. A ver se agora vou descubrir que son unha romántica celosa e atormentada. Hola, Pitusa. Veño che traer estes documentos. Ois, díxome Sabela que a fotocopia compulsada facíatela aquí. A ver. Pasámoslo ben onte pola noite, E como queres que che faga fotocopia compulsada de nada se nin siquiera trae a fotocopia do carné de identidade, home? Pero, Pitusa, ese está aquí. Aquí onde? Enganchada co clip na carta. Non hai nada? Ten que estar. Mira ben por aí. Mira onde está caído o chochan. Non, se por riba a culpa aínda vou ter eu. Tes que enganchar ben os papéis co clip para que non pasen estas cousas. Entendido? Sí, Pitusa, perdoa. Non volverá a pasar. Desculpe, que levo uns días. Manolo, ti non podes seguir así. Así como? A ver, de quen foi o descuido? Teu ou meu? Meu? Ou teu, eu que sei. É que máis ten? Teu ou meu, Manolo? Teu, eu creo que teu. Daquela por que te desculpas? Pois non o sei, Pitusa. A verdade é que tes razón, non o sei, perdoa. Pero outra vez? Xo sei, Pitusa, xo sei. É que son así, pero que queres que lle faga? Que espabiles. E non permitas que che traten como eu agora ou como onte pola noite, sin ir máis lonxe. Como onte pola noite? Xa sabes de que falo. Non sei como deixes que Loli che trate dese modo. Acabáramos, Loli. Pero ese é outro asunto. Como que outro asunto? Sí, é que xa sabes como é Loli. É como unha nena. É claro, de vez en cando, hai que consentir algún caprichiño para que estea contenta. Andando. É como permites que unha nena, e perdoa, pero creo que estás idealizando un pouco, che trate como unha miña xoia. Sinto ser tan dura, pero é así de forte, Manolo. Mira, tens que pensar en facer algo para que sexa ela que pelexe por ti, que ti ben o vales. Eu podo te ajudar, se queres. Non quero saber nada, Pitusa, que non ves que eu non teño carácter para eso. Non enredamos a cousiña, deixamos a festa en paz, que o único que quero é que Loli que non me escape por nada do mundo. Escuita, que son muller e sei do que falo. Teño unha idea. Que non quero saber nada, Pitusa. E agora que viñen os documentos? Ves como tes carácter? Na máis que che falta aprender a usalo cando debes. Que, Brais, onde está o monstro? Aí o tes, detrás da cámara. Que saibas que chaín, bruxa? Viñate buscar para ir de merenda. Podemos ir a Fraga das Rochas, apetéceche? Home, pois apeteceme, sí, é moito, pero... Que? É que vai vir Isabel, home, a profesora da que che falei, sabes? Sí, sei. E sabías que a súa familia de por aquí? De por aquí cerca, dixo. Está pasando uns días na casa da tía e todo. E que? Que non me deixes explicarme, home. Que acábame de chamar. E díxeme que me quería visitar. E como tía máis eu non fixáramos plans... Claro, parece que non vos chega con vervos na Coruña toda a semana que tedes que quedar aquí tamén. Non é iso, muller, non é iso. É que lle falei tanto desto. Ademais, como coincidiu que estaba cerca, e ten moitas ganas de coñecer, che. Tamén lle falei de ti. Sí? Sí. Se non chega moi tarde, podemos ir os tres a Fraga. Que che parece? Veña. O da Fraga tampouco ten que ser hoxe. Que lle contaches a min?
Vaya, pois dixenlle que era a rapaza máis guapa e lista do mundo. Detalles. Tamén lle dixen que eras unha insoportable. É unha teimuda. É unha resabida. Está ben. Unha resabida eu. É unha mandona, É máis unha ridícula. Algo máis? Home, algo máis sí que lle dixen, pero xa o saberás. Mal, non? Grave. Como estamos? Como vemos? Pois mal, non vexo nada, Petróleo, que non vexo nada. Ese é o problema, que non vexo. Que cara te faz lendo francés? Como hai palabras, algunha delas parecese o noso idioma, pois se cadras saco algo, non sabes. Pero, Rosiña, non hai en portugués, non? Non, en portugués non. Se houbera portugués xa lía en portugués. Pero hai non francés. Agora, o que hai que saber é que facemos, porque a non ser chamar o Fito. Oi, se ven o Fito, non. Chamamos ou... Di algo, porque eu estou aquí que non sei que... Rosiña, eu que sei, cheto. Eu digo de estar tranquiliño, estar Tranquiliña non, porque faltan 2 horas para coxa, Petróleo, 2 horas para coxa. Precisamente, Rosiña, estate tranquiliña, precisamente. Sí. Ei, que pasa? Sí! Pero apañando peixe? Unha boa marea están apañando peixe. Nada, estou falando con Ros. Que? Ajá. Non, déxame falar a mí. Vinde pa terra e pega unha pitada eu de volta, ou pegasme ti... Ok, pois veña, estamos en contacto. Non te molles, abella, abur. Este está matando peixe, e agora, entendes, chega a hora de verdade, veñen cunha marea como é debido e queren vendela, claro, queren vendela en Ribeira, en Cormelle... Eu non sei que che dicir, que... Pois eu non sei se cadra levan razón, E aquí nin hai poxa, nin hai carallo, nin hai nada, nin... Rosiña, son eu, ok. ¡Atrás, non me poña más arriba! Pero, Manolo, ti estás tolo. Non ves o susto que me metiches, home? Manqueime. Quería che dar unha sorpresa, muller. Si xa. E para ti os funerais son unha festa. Non me digas máis, home. Susto me deche. Toma, Manolo. Polos pelos non caiu a chama. Gracias, Petrusa. Era o regalo que querías. Espero que ainda estea inteiro, Loli. Non, se ainda vou ter a culpa de que escachase. A ver que me traes, home. Ai, Manolo, o que eu quería. Moitas gracias. De nada. Que tal estou? Preciosa estás. A verdade é que poucos homes quedan como Manolo. Que sorte tes, Loli. Xa me gustaría a min que alguén me tratase como Manolo che trata a ti. Ai, teño que recoñecer que desta vez acertou de cheo. Manolo acerta en case todo o que fai. Calquera que non leva un cristal negro nos ollos pódese decatar diso. Que sorte tes, Loli. Xa cho dixen e volvo a repetir. Que sorte tes. Ai, Loli, teño que marchar. Que teño presa. Eu tamén teño que marchar, Loli. Tamén teño presa. Ala. Chao. Veña, xa podes empezar a dicir nomes. Nomes de que? Muller, non esperarás que os invitados veñan á boda por iniciativa propia, non? Bo, ainda é moi pronto para falar diso. Non Pois, ti verás, pero estas cosas non se poden deixar para a última hora para andar con apuro. Espera. Ocórseme algo mellor. Sí, home, sí. Mira nomes aí. Xa. Ti sempre empezando a casa polo tellado. Ai, sí, mira quen fui falar. O home que fai todo a dereitas, expresidiario. A ver, a onde queres ir? Tanto me ten con tal de que xa esteamos casados e todos os invitados estean disfrutando do banquete. Tanto me ten, non. A ver, que che parece Amsterdam?
Ben, aínda que teño unha orde de busca e captura ali, aínda que non pasa nada, porque teño en Andorra un amigo que me pode facer uns pasaportes falsos boísimos. Mira, vouche gastar unha broma moi graciosa aquí na Jorxa. Así retorcendo, todo. Hola. Hola, vistes a Lisardo? Sí, debe estar aí no seu cuarto. Gracias. Home, Manolo, que alegría. Alegría, morro coa risa. Veño falar contigo dun asunto moi serio. Oh. Bueno, pues ti dirás. Verás, estou me metendo nunha boa con Loli por culpa de Pitusa. Pitusa? Pitusa, sí. Pitusa está intentando que Loli teña celos de min. Leva todo o día acosándome sexualmente diante dela. É moi forte, xo sei. Pitusa? E por que ia facer eso, Pitusa? E a ti que te importa? Só te digo que o fai por me axudar, é que eu non lle intereso. Pero é que Loli non o sabe. Pois entón, dille que o deixe de facer. Ai, que tranquiliño, mira, sabes como a Mancio. Ainda que te diga, ela vai seguir, que é unha cotorra. E ti xa sabes como son eu por estas cousas, Lisardo. Ah. Bueno, pois se pretendes que lle diga a Pitusa que o deixe de facer, creo que non vai ser posible. Por qué? Pois porque Pitusa é unha persoa moi sensata e moi razoable. E se o fai, debe ser porque Loli se está desmandando. Así que... Sinto, Manolo, é polo teu ben. Outro! Mira, eu non solicitei axuda ninguna porque non a necesito. Sabichón. Que esos son sabichóns. Sí. Os dous. De película. Fito, non é que che queira despistar dos teus estudios, pero é que és moi bo coa cámara. Eu penso que non a deberías deixar. E quen che dixo que ia deixar, ó? Que vou facer é aforrar un pouco máis e comprar unha digital. Ei, unha mensaxe. É de Isabel, ademais. A ver... está aparcando, disque. Miña nai. Como é esta muller, Ao final conseguiu dar coa tele e todo. Sí, pero o que íamos? Unha cámara digital, claro, está ben. Ten as súas vantaxes. O malo é o preso. Eu creo que o mellor, o primeiro tiñas que... Hola! Que, sorprendido de verme tan pronto aquí? Sí, moito. Ti es Laura? Hola. Sí. Isabel, a profesora de recursos mariños, sí, Fito xa nos falou moito de ti. Non sei se coñeces a... A Brais. Mua. Así que és profesora en náutica. Debes ser unha das poucas mulleres que das clase ali, claro. Pois non. Tardamos en entrar, pero unha vez o fixemos, multiplicámonos como a fungo. Sí, de feito, este ano entraron dúas. Pero non é a primeira vez que ves a Porto Sás. Eu lémbrome de terte visto hai algúns anos, pode ser? Sí, estiven pasando unha tempada aquí. Díxame pensar, no 93. Pois ti no 93 non estabas aquí, Brais? Así que non sei que falas. Aínda así, soasme moitísimo. A min tamén. A min tamén me dou esa impresión a primeira vez que te vi. Nunca che dixera. O mellor resulta vos familiar porque algún dos meus antepasados era de Portozás. Se cadra parecome algo a xente daqui. Sí, ao final imos ser parentes e todo. Mira quen é esa que está con Fito Laura. É a famosa profesora. Pola cara de Laura, eu diría que sí. Xa sabes que está celosa, non? É que ela non se acorda cando era amiga do profe de filosofía... Belinda, posme un café con leite e dúas tónicas, por favor. Sí, claro. Que tal a señorita Rottenmeier? É simpática? Que va? Tiñas ti razón, é un carcamal insoportable. Por eso Fito está tan entusiasmado. Ai, non sexas mala, Iria. Que va, Belinda, se ten razón. É moi simpática e Fito está como un parvo con ela. Se te pediu unha tónica igual. Por fin, meu home, onde estabas ti? Veña, vente comigo. Hai moito que facer, veña. E ten que ser agora, Polo. Tiña que ser antes, non traballo aquel do ordenador de Rosa, non sei, me rompedesme a cabeza. Imos quedarse en lonxa, veña. Sinto, Isabel, pero é que me necesita o alcalde. Claro, non hai nada que... Desculpa, de verdade. Coñecedes? Non. Petróleo, isto é Isabel. Celso Puja, que tal? Encantado, vémonos. Ti tranquiliña, pero... Non marches. Non pasa nada. Non marches e a min que ni me mirou. Laura é normal. Ela é invitada. E deixa de comerte cabeza. Ti é la moza de Fito. Sí, que fácil é dicilo,
Fito tivo que marchar cun tal petróleo, Alonxa. Sí, xa o vin. Que bo rapaz é Fito, eh? Pitus, quédanos algún asunto pendente para hoxe? Ten que estar a punto de chegar Loli polo do vado do supermercado. Pois, como non apuro un pouco... Aí está. Hola, Loli. Xa estábamos a punto de pechar. Xa, é que hoxe deulle a todo o mundo por entrar nos últimos 5 minutos. Pois nada. Aquí te os teus papéis. Ois, Pitusa, que é eso? É a caixa de música que che regalara a ti, Manolo, é que non quixeches. E pódese saber que faz ti cun regalo que era para min? Pedinlle que me regalara. É tan bonita que non sei como poideches devolvela. E non son a única que pensa así, eh? Ai, non. A ver, é que máis pensa como a ti? Muller, Manolo non dixo nada por educación, pero quedou decepcionado. E máis que por devolvela, por querer que a cambiara por unhas lentes de sol. Sí, porque o dixas ti, vaya. Non hai máis que falar con el un pouco para se dar conta de que é un home de gustos refinados, de sensibilidade exquisita e que odia a vulgaridade. Sei, non. Por algo saio con el. E ti non. Onde teño que asinar, Sabela? Aquí abaixo. Señor Bote. Será moito preguntar ou pódese saber de que vai todo isto? Nada, estou ensinando a esa mocosa presumida a tratar ben a quen a trata ben a ela. Agora que é a nosa equipa pando moscas. Como teñamos que agardar moito, non vai veler nin postergo. Que tal esos mozos? Teño que ir ao dentólogo. Se tarda en chamar esa bocinal, eh? Aquí está. Velo. Vale, tío. Dime. A Cormella, non? Para que, home? Ve que vamos ir para o de sempre. Manolo, veña. Favor. Porto Sás. Vamos para casa. Veñao, non lle días máis boca. Veñao, que? Fixeche Veñao, o que que? tiñas que facer. E punto, xa está a cousa feita. E os mimos, todo día os mimos. Fixen o que tiña que facer como alcalde. Entendes? Porque Curriolo e Suso tanse cagando no santo que me matriculou Rosa. É ou non é? Non é. É ou non é? Veña, vai Un ao alcalde é o mesmo que un patrón de barco, pero con máis tripulación. E non se pode contentar a todos. Mira, para dicir esa merda quedo escaladinho. Para dicirme esa merda quedo escaladinho. Mirade, esperamos un pouquiño. Se a cousa non vai pa diante, pois... Ramonazo. Eu serei a primeira en dicirvos que marchedes pa Cormella. Ánimo, muller, que mentres haxa un comprador hai negocio. E eu non penso marchar. Que marchen os outros para Cormella, eu quedo. Ti quedas que eras esperando esta oportunidade toda a vida. Que és un bichicón, é o que és. Non hai outro. Eu polo menos dou a cara, non fago como outros. E non o fago por min, que o fago por Porto Sás. Tomaros polo cu a cara tamén a estou dando eu, ou que? Pero que distarteira, me. Pero a que estás pagando ti unha maneira? Estás comprando pa outro. Estás comprando pa outro.
Ei, tranquilos, home. Tranquilos. Que, ao parecer, non imos quedar sen poxa. Veña, vai. Que lle pasaba? Nada, ese é un fallo dos sistemas novos, pero... Vou aclarar aquí os pasos por se che volve a pasar. Ben, vale? sí. A ver se ides aprendendo, que non vou durar toda a vida. Xa. Vale. Sí. Mira, unha cousiña, Fito. A letra non me fajas así como a túa, que fai máis redondiña, pa entendelo eu, pa outra vez, só. Veña, anda, fai favor. Redondiña. Vale. Toma, para ti. Para min? Canto general. Moitas gracias, encántame Pablo Neruda. Sei, no? Fito comentoume moito que lle gustaba. Pero tirarte da lingua acabou soltando que en realidade a quen lle gustaba era a ti. É un regalo para os dous. Así que Fito falando de Pablo Neruda. Que gracia. Bueno, en realidade de quen falaba era de ti. Está moi orgulloso de ser o teu mozo. Vaya. Ti como ves? É que claro, eu vexo ben, pero o non estar ali... Está ben, pero un pouco deprimido por ter que quedar encerrado as fins de semana. Que estudie tanto tampouco é bo. Conseguino convencer para que veña comigo de excursión a ver parques eólicos. Sí, cando? A vindeira fin de semana. Non é nada do outro mundo, apenas 3 días. Queres vir con nos? Non, creo que non vou poder. Eu creo que a Laura non lle está sentando ben esta separación, Agora tan celos de calquera que se arrima Fito. Home, se o dis pola profesora, eu non penso que sexa calquera muller, Xa, pero pareceme de ridículo que lle poida gustar. Ai, Iria, nunca se sabe, Nestes casos non hai nada imposible. Pitusa! Veñoche dicir que pares de facer o que estás facendo, Que me vas a arruinar a vida. E logo, que dixo Loli da caixa de música? Que dixo Loli da caixa de música? Que dixo Loli da caixa de música? Que eu tomou moi mal. Devolveme agora a mesmo. Pero un pouco de orde, home, a ver que é isto. Trae aquí a caixa. Pero deso nada. Agora a caixa é miña, os meus cartos me costou. Mira, Pitusa, como pola tua culpa Loli perdeu interese por min. Pénsame vinjar, oiches? Pensa facer que non se achega con os hombres nunca máis na vida. Pero, home, Manolo, iso é absurdo. Non fai falta que fagas nada, xa bastante fai ela. Sabela, fai favor. A ver, home, conta. Que pasou? Que pasou? Que pasou esa muller polo cuartel que parecía unha loba, botándoleme pola boca. Pero o peor de todo é que me dixo que ia pensar moi en serio se quería volver a verme ou non. Ai, Manolo, pero ese é moi bo sinal. Sí. Mira, pensa un pouco. Desde que vos coñecedes, cantas veces che foi ver ao traballo, di? Pois aí te la prova, pasmón. Acabas de chime. É todo polas tuas trapalladas. Pero, home, mira, algo bo tiña que salir de todo isto. Polo menos Loli vai pensar, algo é algo, non? Tiña que romper, ainda que fora para mal. Alo vai todo. Pero que decides? O malo sería que lle dera igual, pero está enfadada, ten celos. E ti deberías estar dando botes. Agora, o seguinte paso... É que cale a boca, que non quero saber nada máis. O seguinte paso é que vou intentar contarlo todo. Pois es ben parvo, é un desagradecido. Ademais dun ignorante que non sabe nada das mulleres. Que non quero ser ningún sabio. É o único que quero é que me fale, é que me maltrate, é que me humille, é que me despreze. Pero que non me pegue, iso sí, que non me pegue. É o que me falta. Ai, nos que merecen todo o que lles pasa. Pero se é todo ti, podías ter algo máis de tato, Mira que dicirlle eso. Vamos, anda. Pero... Aquí usted, Monchiño. Para ti, pero Aurelio, máis para o Richo. Oriol, estamos intentando co aquel de internet traballar un pouquiño. Está tranquiliño ti, faime ese favor a mí. Como vou estar tranquilo, Pololo? Como vou estar tranquilo con este peixe e facíamos unha marea en Cormella? Ainda quere igual darlle aljibotes. Vendo o panorama. Pero... A ver que empezamos dunha vez. Sí, xa empezamos, porque aquí non estamos todos os que somos, pero somos todos os Todos que somos tolos. Non está o forno pa bolo, Rosa. Veña, empeza. Igual te chamo un día destes para organizar algo cos alumnos. Estou empeñada en demostrarles que non todos aprenden nas aulas. Pois aquí me tes. Foi un prazer coñecerche, de verdade. O mismo digo.
Ata outra. Abriño. Chao. Bueno, Fito, a ti deixo tolos na clase, supoño. Sí. Agarda, Isabel. Agarda. Díxame, por favor, o teu número de teléfono. Ah, sí. Se algún día vou pola Coruña, se parece ben, pego un toque e imos tomar xuntos, Mira, deixochos aquí o meu número de móvil e o número da facultade. A miña segunda casa. Pero chama, eh? Muller, claro. Moitas grazas. O que che dicía, teñoche reservada unha xoia, un libro sobre barcos comerciais galegos do século pasado. Vaiche interesar, verás. Seguro que sí. Gustoume moito volver a Portozás e coñecer a túa xente. Pero bueno, éme tarde. Xa falaremos. Un bico. Ah, Laura, encantada de coñecerte. Es tal como te describiu Fito. Adeus. Adeus. Por fin sos. Imos dar unha volta pola praia ao acabar. Sí, imos onde ti queres. Pero apetece che ir á praia, si ou non? Sí, imos onde ti queres. Hoxe pasou un anxo por Portosás. Por fin acoujou o furacán e unha brisa doce, jasagueira, espiritual. Cago nos cordóns de zapatillas. Me cago en Dios, la Ramón. Se non marcas agora non tes perdón, eh? Para o carro, rapaz, que teño mercadolotes como estes, máis barato. Mira, Ramón, aquí todos sabemos o que valen as cousas, non? Si que o pájaro peixe como ten que pagalo, levo todo para casa. Pero que pasa hoxe aquí? Que aparecen asesores debaixo das pedras. ¡Quieto, Suso! ¡Quieto, vale! Se non levas agora son quen de zapatear todo o mar. A ver se nos comportamos, hostia, que xa está ben. Home, estaba espiando por elas, pero aínda che queda algo de corazón, non é, Ramonaz? Aínda menos mal. Que dis? Que é o que pasa, Rosa? Non sei, non paraches ti. Eu non. Aquelas carallous outra vez o sistema, Miña renegado se o demo, voume rir un cacho eu tamén. Millor rir que chorar. É mellor ainda darlle 4 lapotes que merece este... E vasmos dar ti 1000 homes. Sempre hai que se poñer no lugar, que non hai ningún erro, que compraron o lote por internet. Así que continúa a poxa. Aí. Que carallo pasa agora? O que xa vos dixen, que esta lonxa non é dos 4 de sempre, Aquí non estamos todos os que somos, pero somos todos os que estamos, ou non é, Susiño? Mira, mira, mira! Vamos, aí, carallo. Que? Bruce Lee? Se levaras agora no seo da boca e ti tamén, mono do carallo. Digo, eu que isto haberá que sabelo, non? Haberá que sair a dicirlle a xente o que está pasando aquí. Claro que sí, claro que sí. Me caga na peineta dun calvo. Vamos aí, mano. Cucurrucucú. Saca daí. Un couto, é fodido, non verlle a cara como que xa. Digo porque parece que estás un pouco despistado. Hola. Hola. Ai, perdón, Belinda, tens que esperar un momentiño que acabe de facer isto, é que é moi importante. Mira, podes saber que é? É unha sorpresa para Manolo. Voulle regalar un móvil. Non me digas. Sí. Os homes hai que mimalos, pero tamén telos controlados. Non penses que fago isto por nada. Ah, xa me parecía. Mira, gustache. Comprei no ante. Na tenda dixeronme que era unha maravilla tecnolóxica. É que agora os móviles avanzan que é unha barbaridade. Mira, compara co meu, que só ten un ano. Hola. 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 Loli, veñoche pedir perdón e veñoche explicar todo o que pasou. Loli, ti é a única persoa que me gusta, de verdade. Agora non, Manolo. Teñoche un regalo. Un regalo? Un regalo? Sí. Ah!
Agora poderemos falar todo o que queiramos. Levo sempre contigo, eh? Sí. Loli, isto é... É un teléfono móvil, Manolo. Sí. Mira, é agora porque non vas onde tiñas que ir e probámolo. Pois vou ata o cuartel. Chamoche desde ali. Ala, adeus. Adeus. Os homes son ben parvos. Conténtanse con calquera cousa. Pero que faría unha sen eles? Mira, Loli, ti ademais de agarrada, es cruel, mala e perversa. Perdoa, Belinda, pero ti non sabes moito de homes. Non, case nada. Mira, toma. Adeus, Loli, Ai, esperarei na casa que chegue a invitación para a túa boda. Espero que sexa para antes da comunión de Carmiña. Ou do fillo de Carmiña. Ainda por riba que lle regalo algo. Agora que o penso, se vou quedar sen casar por parva. Manolo, corazón, pero como marchaches sin darme un biquiño, home? Claro, meu rei. Anda, volve aquí. Rosiña, o malo de internet é que quedas catatónico, che. Quedas catatónico porque se dixo, che, porque ten unha frecuencia que é como a dos móviles, que... Aquelo cerebro, merjacho, quedas catatónico perdido, Ramonazo. É que eso de non ter diante o rival, as cousas hai que tratalas cara a cara, como sempre. Xa, así que agora calquera tempo pasado fui mellor, Ramonazo? Oxe, janei, fixe encartos e un lotazo. Che, toma aí 20 patacóns, compras un terreo, compras unha finca como é debido, che, é logo. Pero que faz, morto de fame? Mete os cartos no cu. Cando a onda chega máis arriba é cando comeza a baixar. Así acontece coa marea, coa champaña e con todo na vida. Ai, pero mira que listo, Aquí o Merjacho, que foi o único que dixo que esta historia ia para arriba. Ni listo ni Merjacho? parvo. O que pasa é que cando se teñen os meus anos, sabemos abondo que non hai nada novo na vida. Veña, agora a brindar. A ver, Ramonazo, ponte pa cá, ó. Ben, pois, polos novos tempos, e porque o faro non é sempre... Polo pau que levou o Ramonazo, que che quero moi ben, pero xa era tempo de que alguén o puxera no seu sitio, o internet. Non empeses, petróleo, non empeses, que o vin son de paso. Pacífico, viñeche, espero co rabiño entre as pernas. Sei que rabo entre as pernas. Ti non me vas a ver a mí o rabo entre as pernas.